Neste vídeo imos ver como xestionar os recursos que introducimos. Para eso temos que no curso que queiramos darlle a activar edición e vedes que aquí agora no tema no que estuvemos traballando para os recursos, ao lado esquerdo de cada un deles hai unhas pestañiñas e ao lado dereito temos un botón de editar. Vale, entón, o lado esquerdo, estas do lado esquerdo, sirven para colocar os recursos onde queiramos. Por exemplo, temos este daqui que se chama entrega dos boletíns, dos resultados dos boletíns. Entón, sería ben que fora debaixo deste daqui, onde están os boletíns. Nos, de feito, sempre que engadimos un recurso vai ir colocado ao final de todo, pero pode ser que non o queiramos aí. Entón, pulsamos aquí e agora aparecenos o mesmo tema en todos os sitios onde poderíamos meter ese recurso. Pero non te podemos só metelo nese tema, sino que poderíamos metelo en calquera outro tema que queiramos do noso curso, vale? Entón, aquí imos poñelo onde dixemos, debaixo de boletíns. Pulsamos aí e movémolo a ese lugar. E agora vedes que está aí dentro, vale? Isto con respecto ao que aparece no lado esquerdo. No lado dereito tedes o botón editar. E en todos eles, no botón editar, temos distintas opcións. Unha delas é mover cara á dereita. Entón, eso facilítanos unha maneira de establecer, como digamos, subapartados. Por exemplo, isto de entrega dos resultados dos boletíns, que depende dos boletíns, pois podemos coller, darlle aí, damos a mover cara á dereita e situárnoslo un pouquiño máis á dereita, de maneira que vemos que isto xa parece que fora dentro desto. Igualmente, estes exercicios, se queremos que se refiran a derivadas e sexan distintos destes, pois podemos facer o mesmo, mover cara á dereita. Unha vez que un recurso está movido cara á dereita, poderíamos seguilo movendo máis cara á dereita ou volvelo a mover cara á esquerda, cara onde estaba. Vale? Por exemplo, vamos ver máis destas opcións. A seguinte sería ocultar. Nos podemos decidir ocultar ou mostrar un recurso, sempre que estea feito. Cando pulsamos en ocultar, ese recurso aparécenos en color gris. Isto ahora mesmo non o ven os alumnos. Si queremos comprobalo, mudamos aquí o papel para estudante e podemos ver que os alumnos non ven este exercicio que estaba aquí debaixo de derivadas. Volveremos a velo se lle damos aquí a volver ao meu papel normal. Entón agora sí, volvemos a velo aquí, pero está en gris. En calquera momento, activando edición, podemos volver a mostralo, vale? Mostrar. Outra opción que temos é duplicar. Duplicar, podemos duplicar, por que nos pode interesar duplicar un recurso? Pois, se é unha etiqueta, pois podenos interesar duplicala para poñer outra igual ou similar noutro tema ou cambiar despois a partir dela, tal como aparece no vídeo das etiquetas. Ou podenos interesar duplicar algo porque, por exemplo, se fixemos un libro e nos deu moito traballo facelo e queremos facer algunha modificación, pois podemos duplicalo e traballar sobre unha copia do mesmo. E así, desa maneira, se estropeamos algo, pois non se estropearía o recurso orixinal. E despois eliminamos o que non queiramos usar. Outra opción que temos é asignar roles. Cando pode ser bon asignar roles ou que é isto de asignar roles? Sería darlle permisos a unha persoa que normalmente non nos ten. Vale, eu aquí asignei roles para que vexades como funciona, asignei un rol distinto do habitual aquí a un alumno. Eu, nesta tarefa, interésame que un alumno funcione como profesor. Entón, vamos aquí, deille aquí a profesor, e eu collín este alumno e deille aquí permiso de profesor nesta actividade. Entón, ese alumno nesta actividade vai a poder facer o mismo que o que fai un profesor. Vamos a ver como funciona e como lle afectou isto. Volvemos ao curso, saímos da edición de profesor e accedemos como alumno. Vale. Imos aos meus cursos, imos localizar ese curso, que está aquí abaixo, e dentro deste curso hai unhas cuantas tarefas. En particular hai esta tarefa. Se vos fixades, cando este alumno pincha en calquera tarefa, saelle a descripción da tarefa, neste caso ten a entregada, pode editar o seu envío, pero sale a descripción da tarefa para enviala. Sin embargo, cando imos
a outra tarefa, a esta tarefa de aquí, este alumno ten a vista que temos como profesor cando se entrega a tarefa. El pode ver e cualificar as entregas dos demais alumnos. A súa propia tamén aparece el como alumno porque el tamén ten o perfil de alumno, pero ademais neste caso desta tarefa ten o perfil de profesor. Vale, saímos de novo de como alumno, accedemos outra vez como profesor, os permisos de profesor, vamos a ese curso, os meus cursos, está aquí, activamos a edición e imos ver se nos queda algo máis por ver. Por último, eliminar. Eliminar, pois sería eliminar o recurso. Eu aquí teño un montón de recursos que son iguais que estuvemos vendo para ver como se podían mostrar as URLs, pois vamos a eliminar un. Pregúntanos se estamos seguros de que queremos eliminalo. Está eliminado, agora xa non aparece. Entón, hasta aquí para que vexades unha vez que tedes cargados os recursos que é o que podedes facer con eles. Chao.